tivera visto o smoking. Onte Kevin veume co conto de que non ligaba porque dis que é un pandorco e cousas polo estilo. Eu dixenlle o que se espera que diga un pai nestes casos, que se resigne, que o que nace gañán, vive gañán e morre gañán hasta la eternidade, o normal. O que non foi tan normal, amigos, foi a reacción de don Anselmo cando lle contei a anécdota. Matarte era pouco. Eso dixo. E insistiu en falar con Kevin porque, segundo el, o rapaz aínda non era un caso perdido, como a seu pai. Coñecedes, non? Eu. Kevin, estive falando co teu pai. Díxome que estás preocupado. Que andas acomplexado porque sabes que és un pai foco, un gañán sen gracia, sen estilo. Sí, don Anselmo, é verdad, sí. Verdade que teu pai ten razón. Tienes un poco desgraciado, un castrón igualiño que él, claro. Correcto. Iso só descuspidillo. Sí. Sen embargo, teu pai trabúcase de algo importante. É verdad, sei non. Meu pai, cando bota un peido, tapa a cara coas pasas. Para qué? Para que pense que non nos cuidamos. Pero equivócase, porque sí que os cuidamos todos. E ademais sabemos que foi el porque tapa a cara coas pasas. Non. Eu dicía que trabucase de algo importante con respecto a ti. Verás, Kevin, el pensa que o que nace gañán está condenado a ser gañán toda a vida e a vivir así e a morrer así. E non é certo. Ai non? Non, claro que non. Hai unha solución. Verás, o primeiro para deixar de ser un gañán sen estilo é deixar de vestir como a un gañán sen estilo. Kevin, ti sabes o que é un smoking? Sí, o papel de fumar os porros, non? Non, un smoking é un traxe. É un traxe especial, tan especial que pode convertir a un salvaxe da xungla no máis exquisito e refinado dos gentlemans. Kevin, vouche regalar meu smoking bello. Quero que te poñas e verás como este gusano miserento que es transfórmase na máis delicada das polvoretas. Voume convertir nunha bolboreta. El linguaxe figurado, Kevin. El linguaxe figurado. A millor, E diredes vos, que parvada máis grande. Ese argumento non se sostén nin con pinzas nin con nada, como ten esa cabeza o tipo. Error, amigos, error. A cousa é tal como dixo don Anselmo. Fly me to the moon, let me play among the stars. Mira, por aí parece outra persoa, que tan guapo está, Ai. Eso saqueiro de ti, mamá, o teu fenómeno humano. Tiro que me di, que riquiño. E que é esa merdallada que estás bebendo? Isto é un dry martini, papá. Un dry martini. Bueno, acórdame un día que te prepare. Mocho. Bueno, pois, vou ir marchando, que me moito ahora, E non acaba a sopa, nenino. Xa tomarei un aperitivo no Santa Coma Night Club, Anda, toma, esto polas molestias, ¿sí? Venga, ala, marcho, que me moito ahora. Moncho, isto vai acabar en extramonía, verdad? Seguramente. Lástima. A ver, un pode inventar unha chea de explicacións para este cambio tan repentino. Vale, que o rapaz é unha esponxa que todo absorbe, que Kevin ten un encanto oculto que ata agora ninguén descubriu, ou que a teoría de don Anselmo de que o traxe fai ao home é certa. Vale, o que queirades. Pero todas as teorías son tan válidas como pouco convincentes. ¿Qué pasa, Pusquis? Moncholino, ¿qué tal, chavales? Sois fantásticos, non cambiades, Carallo, Kevin, ti sí que estás cambiado. E vai a smoking tan fardón que levas, Nada que ver con teu uniforme, Lino. Por favor, fai por favor de non cambiar, Quérote así tal y como es. Venga. Moncho, biches que estilo te. Ben, Lino, ben. Pues fai o favor de poñerme un Kevin Dry Martini.
iso que é, Kevin? Pois yo mesmo, pero con lacasitos en vez de olivas. E poño mismo aquelas periquitas que están lá no fondo da barra. Un momentiño, Kevin. Señoritas, están convidadas polo cabaleiro do smoking. Perdón de que se xa tan directo, pero creo que estaríamos moito máis cómodos na zona VIP, se nos deixas, pois casi. Claro que sí, Kevin, sabes que tes o meu almacén pro que queiras, podes ir para ali sin problema. Moi ben, pois veña, aí tes. Isto polas molestias. Toma, aí, e cóbrame aí os chavales. Veña, ala, veña, llévanos, cuiden, veña. Vamos, periquitas, ven por aquí. A festa non acaba máis de empezar, Veña, chao, chavales. Sodes fantásticos, si non cambiade. Sei que o conto non ten sentido ningún, que hai cabos soltos a tomar polo saco. Como, por exemplo, por que Puskas trata a Kevin con tanto respeto? Ou de onde carallo saca tantos cartos para ir meténdollos no peto a todo Dios? Queres saber de onde saquei os cartos? Pois saquei no mesmo sitio onde saquei o descapotable que teño aparcado aí fora. E no mesmo sitio onde saquei estes roles de ouro que levo posto, fíxate. Sabes de onde? Caeronme do ceo. Kevin, José, non me mintas, anda. Eso non hai Dios que o crea. Ai, bello raposo, Aquí non hai quen te engane, Mira, nené, se te pregunto isto é porque me tes preocupado, home. Sabes cal é o teu problema, Moncho? Sabes cal é o teu problema? Que és demasiado generoso. Preocupaste moito polos demais e non te preocupas nada por ti mesmo. Por mí mesmo? Sin pedir, reláxate. Toma, anda. Leva a Elvira a cear a un sitio legal. Un sitio bo, que tiñan comida boa. E despois leva a bailar a un sitio con clase. Ainda que me mates non entendo nada, nada. Pero por que carallo tes cartos? É porque te volviches nun tipo elegante e encantador dun día para outro. A ver, por qué? Por qué? Ti crees que iso é importante? Ti crees que un tipo elegante, un tipo con clase como a min que vai ben vestido, que ten cartos de abondo, andase preocupando desas cousas? O único no que podo estar eu é agradecido a vida que me trata ben. Anda, pensa nisso. Fui a investigar por la meira adiante a ver se lle prender a luma a gasolineira ou algo así, pero nada. Todo o mundo ten por un tipo feliz, generoso, agradable desde que anda co smoking ese. E trouxo as notas, Moncho. Todo sobresaliente. Non me digas que todo isto non che dá un pouco de medo. Un pouco non. Moito, Moncho, moito. E dígoche por qué. Porque cando as cousas van tan ben, cando todo é tan maravilloso sin motivo aparente, cando viren a peor, viran a saco, a traxedia. Exacto. Elvira máis eu sabemos por experiencia como funciona a vida, amigos. Sí. Somos da raza dos pesimistas e eso non hai ni Dios que non lo cambie. Vainos a fatalidade. Pero que podemos facer, Moncho? Esperar a ver canto dura esta felicidade que non ten razón? Ou acabarnos con ela antes de que viren traxedia? Acabarnos con ela, mellor ir sobre seguro. Nada da merda da canción esa que inventou e lo escoitou un bamboleo. Cago en... Basti. Que remedio. Fly me to the moon, let me play among the stars. ¡Ey! ¿Cómo está mi chica favorita? ¡Uy! ¡Vaya! ¡Vaya gancho de derita! Sí, seguro que merecía, pero refrescame a memoria, que non sei por que me das así. Pode que non o pareza, fillo, pero isto fago polo teu ben. Non pasa nada, chica. Elvira puxos a mallar nel como se fose un pulpo. E mentre lle zoscaba, iba lle quitando o traxe. Pouco despois, Kevin volvía a ser o de sempre. ¡Home! ¡Home! ¡Por favor! ¡No! ¿Pero por que me pegas? Xa está. Pégoche polo teu ben, porque se non corto isto de raíz podería ser peor.
Que? Por favor, di nada. Ala, meu ranchiño, xa está, xa pasou. Home, que non foi para tal. Ala, veña para cá, veña, veña. Mira, sexista. Que? Ala, Moncho, sácame isto de diante, por favor, non o quero ver máis nesta casa. A tentación de poñer o smoking era moita do noso señor, pero fíxenlle caso, Elvira. Unha cousa que trae tanto ben, na máis que pode acarrear mal e mal. E nada, amigos, así remata esta historia. Ou eso pensaba eu. Que me decides? A que me queda ben? O peino tirado no lixo. É que faz ti remexendo no lixo, Puscas, se pode saber, Me mucho, ti que pensas que os ingredientes dos meus callos veñen todos do súper ou que? Para darles ese toque máxico, utilizo algún ingrediente secreto. Eu vou che decir unha cousa, Puscas. Non sei se non che quedará mellor a ti o smoking que a Kevin, Melino, está mal que eu diga, pero teño moita máis planta que o castrón do fillo deste, A que si, señoritas? Desculpade que sexa tan directo, pero gustaríame levarvos no meu coche a mollar os pés á poza do río Regato. Vexo que estades quentiñas como a burras. Suiza. Moncho, limpa o garaxe que ainda vas coller unha alergia con tanta merda. Coller o qué? Por favor, a mí o polvo séntame como Dios. Ábreme os pulmóns, libérame a caixa torácica, por favor. Que tan maniática é esa raza das amas de casa. Non, ainda non lle dixen nada, ainda non puiden falar con el. Pero voulle dicir, ora, me chamote despois, que ven aí, tá logo, chao. Ai, meu pai, veño reventado, Elvira. Moito bourei no garaxe, Pois mira, falando de traballar, a que non sabes quen volveu de Suiza? A miña prima Mercedes, daste conta? Orán que me mates, Elvira, non... Eu a túa familia non... Pois sei que faloume maravillas do sitio no que traballa ela e polo visto están buscando xente para a temporada de verán. Sí. Mira, eu o mercado laboral estival en Suiza é unha das miñas paixóns. Lástima que agora veña tan reventado que non teña ganas de falar de choio. Pois estaba pensando que ao mellor podería ir eu. Son só 3 meses e gañaría unha barbaridade de cartos. E así, claro, o que queiras. Vas 3 meses e volves e... Debes ir traballar a Suiza. Pero só en verán. E ti, mira, ademais, gañaría cartos. E ti 3 meses ven tamaña sin min. Total, é verán, con comer pouco e beber moito líquido. Estas cousas hai nas que dicir a modo para entendelas en toda a súa dimensión. A miña Elvira marcha a traballar para levantar a economía familiar. Bueno, vou repetir. A miña Elvira deixame a casa para min e ela marcha a Suiza para mandar moreas de cartos para aquí. Bueno, é igual, tanto ten como se diga. O caso é que é maravilloso, amigo. Pero esperad aí, que aínda que pareza mentira, podía ser mellor. E xa está solucionado de Kevin tamén. Dese non te preocupes, é que sei ben o que hai que facer. Ter provisións de nocilla a lo loco e xa está. Kevin vense comigo. Como? Kevin ven comigo. Que vos dixera eu? Cerca do chollo hai un colexio internacional para que Kevin aprenda idiomas. Xa verás, vai vir convertido nun cabaleiro europeo, nun Kaiser, nun... Que tes, Moncho? A emoción, Elvira, a emoción que me pode. Meu pobre. Anda, home, veña, non te preocupes. Hai que sacrificarse, son só 3 meses, sabes? Venga, Deixa, teño que ir a facendo má idea, que isto necesita un período de reflexión. Déxame só, Elvira, déxame só, que isto teño que levarlo eu só na máis. Anda, veña, o niño, tranquilo. Mercedes, xa yo dixe. Emocionouse moitísimo, pero xa está. ¡Viva Suiza! ¡Viva a conferencia helvética, home! ¡Alegría! Botavillo, Pusca, botavillo. Ahora digo unha cousa, Moncho. Por min eu brindamos ata mañán pola noite, pero non creo que debamos celebrar o drama da emigración. Pero que drama, payaso, que drama. Pero ti... A ver, marcha a muller máis o fillo pa Suiza, 3 meses, para traballar pa papá. Onde ves ti un drama? Quédame a casa pa min só.
A conta corrente a reventar. A ver, onde vestí unha mija de drama aí? Inutiliño, por favor. Sí, señor, agora falache, claro que sí. E logo que che date, Elvira. A ver, vamos a ver que che date, Elvira. Injustos, caralho. Pode che dar un plato na mesa? Bueno, carallo, que lle fai falta eso tendo aquí callos pa ti? Os que queiras, a reventar. Home, Puscas, tampouco eso, non fai falta Como que... que non? E se queres, e un colchón. Ahora que non tens prisa por ir para casa, se quedas aquí a dormir comigo. Alá, claro que sí. Home, sí. Vou eu dormir contigo para a tua casa, home. Pois vou eu para a tua casa, xa está dito, xa está. Vou eu para lá, xa verás. E dormimos los dous xuntos, facemos vida aí de amigos que ben, vamos pasar, Puscas ten un talento innato para resaltar os aspectos máis desagradables da vida. E non é un... Que envexa me das, Moncho. Quen me dera a min que mamá marchara a traballar unha temporada a Suiza? Pero claro, xa non está na idade. No, a verdade é que a estas alturas sería hasta feo poñela a traballar. E ti que? Ambo. Agora quedas de Rodríguez. Pois sí, eso parece. Como un señor. Toda a casa para ti, o sofá, a televisión, a camenteira. E a descansar das obrigas do matrimonio, Nada de triqui-triqui. Aire, aire. Que pilla mal. Mira, tío, pensar eu nas obrigas do matrimonio. A verdade é que entre don Anselmo e Puscas estaban empezando a facer que a aventura suiza da miña Elvira perdese atractivo por momentos. Claro que sempre hai solucións, Ou porque pensades que teño unha mente privilexiada? Pero, Moncho, como íbamos mandar a Kevin só a Suiza? Pues, espérame, ti pensa un momento, por favor, Kevin en Suiza. El só, traballando para nós como un negro e mandando giros postales cada mes. Por favor, nós aquí, en plan Maragás, é un plan redondo ou non é un plan redondo? Que non, home, que non. A Suiza vou eu e non se fale máis. Pero, Elviriña, muller, vas ir... Nin pero nin nada. 3 meses, hai que sacrificarse. 3 meses logo pasan, Moncho. Bueno, pois veña, logo vamos. Onde? Aonde? Abaixo, muller. Ti sabes o desatendido que queda un home en materia humana e sentimental. Vente para baixo que vamos bucear. Pero a quen quero enganar? A quen? Eu non podo vivir sen a miña Elvira. O de ser un Rodríguez de Brán queda moi bonito no cine clásico español. Pero eu non son así. O soño suizo estaba empezando a converterse nun pesadelo. Que tan bárbaros son, amigo. E teño pillado eu cada enchenta de quedar sin sentir. Pero ali non pasa nada. Ten un cante se garantes un barrilete de coñado, máis un nicotazos e venga, arriba, ferno outra vez. Pero eso é porque son vos, Puscas, son suizo e vos. E que tan bo que parece parvo. A ver, mira ti se son vos que inventaron a Cruz Vermella, xa me dirás, Cruz Vermella, es enfermeiras. Que me dices enfermeiras? Que tan coquetas son. E ti sabes de que me dixo? Iso ven da súa neutralidade. Esa neutralidade levas esta noche con este, mañan con aquilo, ora por aquí, ora por lá, entendes? O invento ese que teñen de facer un pouco a mil e cada ano. Que me diste de quedar así cos amigos para pegar uns tiros? Eso sí que é bonito, Que costaba meter isto aquí? E por que imos ser europeos, carallo, coñemos todo mal? Pero xa está ben, hombre, xa está ben. Xa está ben. Tanto Suiza e tanta merda. Se tanto vos gusta marchar de para lá. O puñetero paraíso ese de merda. Eu marcho, home, dá polo saco. Que temperamento tan latino ten este fulano. Que necesitaba botar unha tempada aí en Europa Central, a ver se collía algo de serenidade. O tema Suiza dáme chegando ata aquí, ata a coronilla. Hai un par de días era o tipo máis feliz do mundo por quedar aquí só en Lameiro. E agora parezo o imbécil do século por perderme a gran aventura suiza. Pero isto non vai quedar así, non, Se o destino che quere facer unha putada, non hai outra solución que rebelarse. Oxe, xa, o mesmo país onde está o chocolate onde vive gente. O mesmiño, coli qua. Ai, xa verás, meu ranchiño, vai ser o mellor verán da nosa vida. Tremendo, Hola, familia, teño algo moi importante que comunicar. Bueno, xa unha noticia triste, espera uns días e dísnolo por carta. Vou con vos a Suiza. Que queres, Moncho? Está de broma, verdad? Non me asustes, papá. Que vou con vos a Suiza, home, xa veredes que maravilla. Mañá mesmo falo con don Anselmo que me dea unha excedencia e marchamos de cabezas a ese país de maravilla e fantasía que é... que tes, Elvira? Emoción, Moncho. Perdón, pero teño que estar só un momentiño. Eu tamén necesito.
Elvira chegou a tal gramo de emoción que decidiu que onde máis felices éramos é aquí, en Lameiro. E de Suiza, nada. Así que quedamos todos aquí. Ai, amigos, si é todo que tan bonito é o amor matrimonial, Ás veces, non sempre, pero que tan bonito é. Nada, muller, nada. Non houbo maneira. E mira que lle dixen que lle mandaba cartos, que lle deixaba a casa para él. Pois nada. Ai, coa falta que me facía a min un bo descanso e ese aire das montañas. O que? O rapaz? O rapaz está destrozado, meu pobre. Veña, ala, xa nos vemos mañá no súper. Chao, chao, chao. Veña, meu ranchiño, que xa pasou, meu rei, ala. Adeus, Toblerone. Adeus, Katie. Adeus, Goku. As tarxetas. Onte na de Puscas tivemos unha discusión. Como de costume, acabou en pelexa. Pero non desas de acabar no hospital ou de escarallar o bar todo e que teñan que vir os antidisturbios. Non, esas son máis ou menos unha vez ao mes. Esta é das leves, das de ter que pasar 2 ou 3 días na casa sin ir polo Puscas. E por que discutistes? Por algo que non podía deixar pasar así como así, Elvira. Algo de vida ou morte. Calquera faría o mesmo no meu sitio. Eu tiña a razón do meu lado. Non te lembras para nada, Para nada. Pero eu que sei, teria que ser algo importante, estilo se é mellor o gasoil ou a gasolina, se é mellor o Guardiola ou o Mourinho, se existen os buratos negros ou algo sobre a teoría de Pitágoras. Que nós somos moito de discutir sobre a teoría de Pitágoras, no Puscas. A ver, se queres volver ao Puscas, descúlpate, punto. Eu? Terá que desculparse el, cara, que eu non fixen nada. Enténdote perfectamente, papá Moncho. Nos en Transilvania nunca nos disculpamos en persona. Preferimos en parlamento antes que disculparse. Pero temos un sistema que funciona, un sistema que nunca falla. Hai que facedelo. Nós o que facemos é enviar tarxetas con animaliños. Eu creo que tiño algunha por aquí. Mira. A tarxeta con animaliños como esta, mira. Ai, cuánto echo de menos a mi amigo gatito. Mira que cousa tan bonita e tan profunda que che chegou ao corazón. Verdade, que bonita. Mira, entón colle a tarxeta, Moncho, e escribes unha cousa túa, unha cousa de verdade, unha cousa bonita. E pídeslle disculpas, e xa está. E o máis importante, que te disculpas con él, pero sin disculparte en persona. Mira que é ruín e malo o teu viño, pero vouche dicir unha cousa: se tivese que desfacerme dos gatiños como a estes, utilizaría o teu viño para que tivesen unha morte moi doce. Bueno. Ai, que te parece? Pois parece unha cousa moi bonita. Canta emoción contida en tan poucas palabras. É difícil decir máis con menos. Nino, se ves a Moncho, dille da miña parte. Non buscas, non. Escribe yo. Soy moi feliz acordándome de ti. Espera, que debo escribir unhas cousas. Isto é o que precisaba. Soy moi feliz acordándome de ti. Ladrón, mal pagador, túzaro, desgraciado, higiene persoal cero, mexas sempre por fora. Pero este bar está baleiro sen ti. Grazas, Pusquiñas, grazas. É claro, volvín polo bar. Despois desas cousas tan bonitas e emocionantes, como non ia volver? Ai, Puscas como esa. Sabes dicir cousas que chegan ao máis profundo. Ai, amigos, que tanto me alegro de volver, Señora, nós que volveses, Moncho, nós que volveses. Porque sabes que todo o que che escribín digo cho a cara sin problema. Pero, carallo, este das postales, pois queda como máis aquel, non, verdad? A mí pasa o mesmo, non? Con isto das postais, é como se manchease o corazón, así, ras. Non, é unha moda que se está estendendo por todo o Lameiro. Todo o mundo a disculparse con tarxetas bonitas. Home, hasta é un gusto entregar estas postais, carallo. Está sendo unha revolución, home, por favor, a revolución do século XXI. O teléfono xa pasou a mellor vida. Agora toda a comunicación vai vía postal. Sí. Hola, que tal, don Anselmo? Como, que lle vai a facer os callos a vostede e a súa nai? Xa...
Sí, é urxente, sí, xa entendín, home. Veña, ala, xa vou. Teño que facerlle os callos, meu home. É que... Vaya. Como que non vou ir, home? Por favor, non ves que me chimpa do choio don Anselmo? Ancho! Hai unha solución. Claro. Como non me decantei antes, ves? Mira, esta dos tulipáns que é preciosa, para unha persona moi especial. Dá un bolígrafo, anda que lle vou poñer aquí algo bonito. Pero que sea chulo. Claro. Estaba por ver se don Anselmo tamén sucumbía diante do poder das tarxetas bonitas. Cousa difícil. Porque vostede é duro, don Anselmo. Duro, inflexible, cruel, tiránico. Trátame como un escravo. Mais ainda, trátame como unha merda. Pero voulle dicir unha cousa. Eu son a súa merda, don Anselmo. É unha honra para min ser a súa merda. Asinado Moncho. Este cabronazo sabe como chegarme o corazón. Pero cadís, desgraciado. Sembrando pouco, home. Iso é unha merda. Trae por aquí esta merda. E xa verás. Sinto moitísimo, Moncho, de verdade. Sinto moitísimo. Non é nada persoal, pero... Mamá quere que ti nos fagas os callos. Feito enfadouse moitísimo comigo. Ata me deixou sin soldo. En fin, chico, eu non vexo solución. Pois sí que hai, don Anselmo, sí que hai. Non hai sol máis brillante en el universo que tú. Mamá, nunca me deches cariño. Nunca me trataches como un fillo. Sempre dis que nunca quixeches terme. Son amargado pola túa culpa. Pero vouche dicir unha cousa. Esa miña mami chámame tolo, pero gustanme os teus azotes. Asinado Anselmito. Canta poesía. Que cousa tan bonita, Anselmito. Increíble, amigos. Ata funcionaba con Dona Hortensia, manda caracho. O poder desas tarxetas era inigualable. Pasa que había demasiado buísmo no ambiente para min. Sí, aquelo non era o lameiro de sempre. A que hora chegaches onta a noite, Canta? Pois, pois non o sei, é que viña super borracho e depois me seiche nas rosas aí nas macetas. Como? Aí na entrada. Pero como? Sí, pero... Toma. Perdóname, lo he hecho sin querer, pero te quiero mucho. Como que sin querer? Mamá, son un mal fillo fago. Fago o que quero. Non vos fago caso e non penso facer nada bo na miña vida pouco. Pouco me importa o que digades, pero non esquedas que son o teu fillo querido. Por esta vez podemos deixar pasar. E papá, onde coñeche cartos na carteira, Como? Toma. Eres un sol. Antes de reñirme, debo dicirche que tamén collín o teu coche e fixen uns trompos chocamos. Chocamos cun poste. Pero non vai ser moita cousa, tranquilo. Pensa que grazas a iso fun feliz e és moito máis que un sol. Os do botellón compramos un lote de tarxetas para disculparnos polas extremonías que facemos. Bueno, isto non pode seguir así, Vale, xa está. Como que non pode seguir así? Quen empezou con isto das tarxetas? Fuches ti, Moncho? Bueno, mira, por favor, non ves que nos estamos convertindo nuns repugnantes de carallo? Sabíamos que ibas a chegar a dicir iso. Bon. És unha monada. Concho, és unha monada cando te enfadas. Non vayas contra o poder das tarxetas, Monchiño. Mira, Ramona, empezaches ti con isto, non? Pois agora tens que buscar ti unha solución. Pero escoitame unha cousa, Moncho. Ti que queres? Un lameiro cheo de xente interesada. Xente que está discutindo a todas horas. Amigos, familiares, discutindo a todas horas. Por suposto que sí. Moi ben, pois iso ten fácil solución. Mira, esta é a postal que lle escribiu Carmucha a Elvira. É unha postal ben bonita, por certo. Eres moi importante para mí.
Ben, Carmucha escribiuche: inimiga de corazón, es mala como fame. Lercha de medo, pero es a mellor inimiga que se pode ter, e isto é moi importante. Es a mellor. Esta postal foi a que lle enviou. Elvira chegou ao corazón. Gustoulle moito. Pois imos de contestar nós, pero nun papel normal, sen animaliños, nin crías de nada. Ben, mete a postal no cu, Candonga. Nunca se debe de subestimar o poder transilvano para facelo mal. Vos que credes? Que funcionou ou que non? Pois funlle a casa, rachei os cristais, os de arriba e os de baixo. Pero isto a min, eu non fixen nada. Pero xa que se prepare, xa estou pensando noutra maldade para facerlle mañán. Que... E así rematou todo, amigos. En Lameiro volvemos ser os de sempre e volvemos discutir por todo. O mellor é o biodiesel. O biodiesel. Non sei de que falades, pero eu poño má todo, Pancho, Eu non dixo nada, venga aquí para casa comigo a facer nos caños. A miña mamá.